un pouco desde esa idea de Bourdieu de opinar ou non opinar segundo o mandado social. E coa idea de Foucault de querer ese recoñecemento que nos dará o poder, o premio, ou a palestra, ou sí, e incluso a visibilidade en redes, hoxe conseguiríamola seguindo eses mandados que están aí, que son, que crean como se fose a opinión común, pero non é. E hoxe temos o algoritmo. Así que cando o poder che dá visibilidade, te premia, todas estas cousas, grandes contas, non? Que te comparten, de algunha forma ti internalizas iso, e diría Foucault que son esas mesmas persoas as que te castigan, pero ti xa te autocastigas, porque ti xa colleches esa opinión pública como se fose a boa. E aí perdemos moita capacidade de ter pensamento crítico e de expresalo. E o poder vaise servir desas persoas, pero tamén do silencio de quen se autoescraviza, non? Nesa falta de opinión. Bourdieu falaría dunha censura invisible. Es ti que te autocensuras. Está penalizada a opinión. Celebramos a censura. Celebramos a censura e iso xa fai que moitas persoas se autocensuren nesa censura invisible que diría Bourdieu. E isto está moi relacionado con esa microfísica do poder. E hoxe é o que digo eu, desde esa psicopolítica da rede, nós estamos dando xa o discurso político. Non é un político que chega a algo e nós compramos ou non, senón que o político recolle o que nós dicimos. E hai como é como máis democrático o opinar, máis, como está máis exposto, hai máis castigo. Logo hai moita máis censura invisible, moita máis autocensura.